Bastante. Olimpia, todo isto ten unha explicación. Pero, non esperaba isto de ti. Nin do padre, nin de... Que parecía parvo pondo abogado. Olimpia, estamos avergonzados, pero fomos víctimas dunha chantaxe. Antón prometeunos un crédito a cambio de proclamar vencedor a Miro. Eu son unha víctima, Amigo obrigoume Miro. Amigo obrigoume Miro. Serás acusón do grelo. Ao final estaban todos no hallo. Visto así, ten a súa gracia. Sí, para morrer coa risa. Os clientes marcharon sen pagar, romperon as cadeiras, deixaron o barcho de lixo. Tranquila, creo que sei como cubrir as perdas. Sí, e como? Xa que temos o escenario montado, haberá que aproveitalo, non? A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Dime con quen bailaches. Bailei co meu amor, bailei co meu amor, bailei co meu amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Parece que hoxe imos recuperar os cartos. Sí, e cunha actuación así o público hoxe vai ser encantado. Pero mira, como sois ese vestido azul. A culpa é daquela escolopendra. Ela foi que me deu a roupa. Ela é este piollo verde. Pero que dixo, Estamos aquí pola tua culpa, burrica. Será pola túa. Quen dixo? Teño un plan. Pero quen dixo? Quero contar un chiste, quero gañar, ti, pardaña. E ti que dices? Ai, Olimpia. Todo isto ten unha explicación. Ole, aches, según eu. En buenas me quedo, abogado. Pois a ti faltouche tempo para apuntarte. Meu pai sempre di que hai que seguir o camiño correcto para conseguir o que se desexa. Pois o camiño correcto cambia moito,